Amel abrirá esta fin de semana as citas do outono en Lugo. A Asociación Provincial de Apicultores Lucenses, co apoio da Deputación, organiza este benrese sábado no Pazo Provincial as primeras xornadas apícolas. Unha boa oportunidade para chegarse a esta actividade económica moi arreigada no noso rural. Con estas xornadas ofrecemos unha completa visión da apicultura que será de utilidade para todas aquelas persoas que queiran iniciarse neste mundo pero tamén para aquelas que contemplen a posibilidade de dar o salto da apicultura familiar a unha actividade profesional. Pasar de ter 150 colmenas aquí en Galicia, considerase xa profesional, hai xente que xa rondas mil, mil e pico, e tal. Eso xa é unha economía bastante potente nunha familia. As sesións abertas ao público arrincarán o Benres cunha charla sobre a importancia da apicultura na nosa sociedade e continuarán o sábado con expertos en temas como a situación actual da Vespa Velutina. Para non un gurú desto de da de Velutina, é un entomólogo, unha xente que conoce moitísimo, estudia moito esta Vespa. As charlas serán ante sala da 25ª edición da Feira do Mel que Lugo acollerá o domingo na Praza da Soidade, un gran escaparate para un sector que a causa do tempo este ano sofreu unha caída en torno ao 80% na produción do produto. Tendo en conta todo isto este ano, con máis motivo todavía merece a pena visitar os nosos expositores e a Feira da Mel. A festa contará con 22 postos e o coste da mel será de 8 euros o kilo e 4,50 o medio kilo.